Ola, xentiña da boa. Forno, hora e media. Para unha carne asada de Angus, por suposto, unhas pataquiñas e unhas verduras. Pero hoxe temos calidade, tamén nesta carne. Moita calidade. Función de cocción, convencional ok, e vai a ser 180 graus. 180 graus, aproximadamente eso, unha hora e media, non hai quen lle quite. Sinxela a receita, oye, mira que fixemos veces a carne estufada, carne ao forno, sempre buscamos un xeito, despois de facela, non? De desglasar o que queda a tarteira do forno, de buscar unha salsa alternativa, de facer o asado despois cunha pataca aparte. Neste caso, imos a tirar, eu creo que das formas máis sinxelas que existen. Xa vedes, 4 ingredientes, o que teñamos na horta, eu deste caso tiña porro, unhas patacas, unhas charotas, que pode ser unhas cebolas cortadas para a mitade. Imos aprender os dous trucos para que quede elegante, para que quede ben, pero toda a salsa que vai a quedar no fondo desa tarteira vai ser fruto da carne e das verduras. Vai levar un pouquiño, un pouco de viño branco, porque se temos esa carne unha hora e media, bueno, non me enrollo, vamos a seguir falando despois. Ahora, a ver onde anda, tornando as vacas, o gran Rafa Durán. Porque tamén, agora mesmo vaca cachena, vaca galega rubia, agora mesmo hai prácticamente por toda Galicia. Son novas razas que veñen e que mola telas aquí. Rafa, compañeiro, por onde andas? Hola, Xoanqui, amigo, oído en Castroverde, chef, en Lugo. Se queres carne de Angus, eu levoche carne do que queiras, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Falando de carne de Angus, isto é un home que entra nun bar de pinchos e... Ai, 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 ai! Hey, get a rhythm. When you get the blues, come on, get a rhythm. When you get the blues, get a rock and roll feeling in your bones, put taps on your toes and get gone, get a rhythm. When you get the blues. Estou con Manolo, que ten esta explotación gandeira que se chama Angus do Campo, aquí en Castroverde. E, bueno, preséntovos. Xa vos a súa cara, seguramente, de outros programas da Televisión de Galicia. Pero hoxe, Manolo, viñemos porque o cociñeiro me pediu carne de Angus. Eu non sei o que é o Angus. Que é o Angus? O Angus é unha raza de vacas originaria de Escocia, pero que está moi extendida a nivel internacional, é moi coñecida a nivel internacional. Esta vaca que temos aquí detrás... Exactamente, son estas vacas que tes aquí. Moitas recién paridas. Sí, son negras. E non teñen cornos. E non teñen cornos. Son xenéticamente acornes. E isto é unha característica da raza Angus. É unha característica da raza Angus. Ademais, é unha característica dominante que calquer cruce con Angus vai salir en primeira xeración a corne. A corne, nunca oíra esa palabra. Mono. Seralo ti. Mono en galego, a corne, por lo menos aquí as vacas que non teñen cornos chámaselles vacas monas. Vacas monas. Sí, señor. Que curioso, canto se aprende neste programa, no está chevo con reporteiro recadeiro, aí está. E a ti como che deu por dedicarte a isto? Mira, eu tiña unha explotación de leite convencional, pero xa estaba do leite hasta aquí. E por motivos personais e económicos, pois, decidín dar un xiro radical. Entonces estuve mirando por aí, estudiando un pouco e tal, e decanteime por esta raza. Porque se me adaptaba moi ben ás circunstancias que quería eu. Extensivo, en liberdade constantemente, día e noite, inverno, verán, estas vacas están constantemente no pasto. Non entran ao establo prácticamente para nada. Que único maravilla. para revisións veterinarias. Que felicidade. O cociñeiro Xoanqui pediume que lle levara carne para asar. Podo levar carne, non? Podes levar carne para asar, carne para facer chuletós, carne para a parrilla. Adáptase a calquer modo de cociña. A ti como che gusta comer esta carne? A min personalmente gustame a parrilla, pero eso xa é unha cuestión de gustos. Chuletón. Efectivamente. Hai o Chuletón, equipo costela... que estamos aquí pensando se merendar ou non. Xoanqui, vale o produto? Vale perfectamente. Pois aí cho mandamos. A ti, graciñas, Manolo, por atendernos. Non hai de que un placer. Estaremos atentos a esa receita que fai o noso cociñeiro. Sí? Pois moi ben. Graciñas, amigo. Gracias. Adeus, compañeiros, moitas grazas, sí señor. Mira de pa aquí, que virguería.
Este visticiño, este vai ser para a merenda. Estaban falando da merenda. Para min, grazas ao compañeiro, que mandou unha extra. Pedinlle isto, pero mandoume isto para min, dixo. Compartirei. Como non vamos compartir? Hai cousa máis triste que estar xente ao redor, estar comendo solo. O máis bonito de comer é compartir a comida. Bueno, sacamos deste anaco de agulla, imos sacar a carne para facer esta receita. Ben, imos a meterlle man a esta carniña, Isto é o que lle chama o nervio, meu pai lle chamaba carne valiente, porque isto cocíamos igual, Cocíamolo igual, entraba e nos decía cando éramos catetos, eso chamanlle carne valiente, porque non hai quen a mastigue. E nos tiña a min, a miña irmá Rocía, dá forza, sí, dá forza, sí. Ai, ben, eu, por suposto, todas estas, que ule moi ben, Todos estes recortes non se tiran. Isto vai para un bolsillo. Isto fai un caldo espectacular. Por favor, non o tiredes, E a partir de aquí metemos man a este anaco. Vale. E vale. Ben, este anaco igual. Fora. Aquí limpamos, eso. Bueno, non para hacer este tipo de estufados, podemos usar tamén o como se chama, o salombo, pero unha carne de segunda, perfectamente, hora e media, cando non é hora e media, bueno, pois botamos 2 horas con ela, hasta que abrande. Aquí, máis co tempo de cocción da pataca, o que temos que mirar é o tempo de cocción da carne. É dicir, que abrande a carne. A pataca, evidentemente, con hora e media vai a levar unha sobrecocción, igual que a cenoria e demais. Que conseguimos con iso? Conseguimos que abrande moito, pero conseguimos uns sabores que non se consiguen no punto de cocción, do seu punto de cocción. Moi, moi, moi interesantes. Ben. Aí vai. Voulle quitando tamén. Vedes estes recortes? Estos voulle quitando tamén. Así. E vai por aquí. Vale, vale, vale. E quitamos outro por aquí. Ben. Na casa, cando facemos os churrascos, están, claro, churrasco de porco ou de tenreira, non? Este verán fixen con Angus, con carne de Angus. Usamos moito a agulla, moito. Normalmente eu fajo misto, fajo un pouco de tenreira e un pouco de porco. Pois para quen lle guste tal, a tenreira, para quen lle guste o porco. A mí, dame igual as cousas, a verdade. A de potro, tamén. Un churrasco de año, de cordeiro, tamén váleme perfectamente. Hai que valorar todo, pero sí que usamos moito, porque non é un anaco de carne, de tenreira, que este excesivamente caro, ainda se pode permitir, pero é moi rico. E para a brasa, se lle encontramos ao punto, na grella, nos churrasquiños, cuidado, Se lle metes antes tamén un adobiño así pequeno, un alliño e perexil, o típico de toda a vida, quedalle moi ben. Estos recortes son gloria. Vale. Vale e vale. Quieto. Quitamos algo máis daqui, quitamos aquí este trociño tamén. Aí. E daqui xa apañarei tamén algo, Fora. E aquí quitamos así este anaco tamén. Aquí quitamos 2 anaquiños máis. De acordo. Fora. Esto vou poñer aquí. Aí. Vine comigo. Vamos aquí a pía. Lavamos coitelos e continuamos. Imos aló. Agora, tarteira e aceite de oliva.
Biche extra do bon, Vamos a acercar isto por aquí. Porque isto vai despois... Isto vai ser o último. Mira aquí, Luís, o que me fixe. Vais aí só. Isto vai a ser o último. Pensei nos tomates porque non quero facer unha ensalada aparte. O que pensei é que no mesmo prato, o comensal, xa pode disfrutar dunha carne asada sin máis, non vai levar nada máis co asado, solamente os propios xugos desa carne das verduras, e dice, e como integras unha ensalada, non? Mais ou menos. Bueno, pois collemos esos tomates ao final cunha tixola, vamos saltealos, pero no último vintre, e por suposto, non o vamos partir. Aquí buscamos que ese tomate estale na boca e nos dé os seus xugos. Vale, ese é o xeito. Moi ben, veña, agora sí, arrancamos unha tarteiriña. Catemos e aquí, ai, abaixo de todo, ten que estar este Murphy é tremendo, o da lei de Murphy. Aí a teño. Vale. Candela. Aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aceite de oliva. Así. E agora, mentres quence, vou coller aquí un prato. E 2 garfos. O primeiro vai a carne. Segundo, mentre se fai iso, isto vou retirar para aquí atrás. Imos a preparar as verduras. Poñemos un cunco para pelar as patacas e as chalotas. Pareceme moi tamén, podíamos picar todas as verduras. Por que non a picamos? Como dixen desde un principio, queremos o sabor da carne. Queremos o sabor da... Se a picamos moito, as verduras todas, despois de hora e media, o que vai a facer esa verdura vai a desfacerse. Ideal que se desfajan, se despois collemos, metemos o pasador do puré e facemos a salsa. Pero neste caso, queremos comer a verduriña enteira, queremos comer a verduriña asada. Digamos que é como unha especie de xeito de facer a carne cando non temos brasa, co forno. Que neste caso, Angus, pero con outra carne tamén vai, Imos preparando por aquí as verduriñas. Ese aceite penso que o teño xa para botar a carne para dentro. Vale. Veña. Dalle. Non teña nada. A ver se vai xa a veciña a animarme un pouco. Hoxe os dou espeso. Vale, vinde para aquí, mirade. Para dentro. Ben. Teño 9, lembrade, Aquí non podemos baixar. Si baixa, vai perder aí todos os xugos. Non pasaría nada, non? Pero por que non queremos que perda todos os xugos aquí? Porque queremos tamén marcar as outras cousiñas, sabedes? Entón, si metemos aquí auga, despois xa non podemos marcar a verdura. Unha vez que está aquí, non se toca. Non se toca. Que marque aí, sin problema. Se metemos ahora unha culler e empezamos a darlle voltas, é cando cagamos. Cando verdadeiramente collemos e dicimos, bueno, aí xa temos todos soltados. Aí vai se cocer, xa non se vai a dourar. E nosotros non, buscamos o dourado. Bueno, insistos técnicos, de meterlle un fuciño á cámara para os programas de cociña. Os tomates, os allos van así enteiriños. Vanse protexer, sí que machucamos un pouco, por qué? Todos estes xuguiños, esa gotiña que está salindo cando apretamos o allo e tal, é moi interesante. No momento que o partimos é cando deixamos salir. Vale, o temos listo. Que máis cousas? As cenorias. Vale. Esperador. E aí vai. Vedes como non soltou nada? O cuiño así. E como sabemos cando está? Que xa empeza a subir. Xa empeza a subir a tona para arriba. E aí é onde sabemos que está. Un minutiño máis por esa cara.
Aí vai. Dúas. E tres. Vale. Esto para adentro. Vine por aquí. Esto es. Esto es. Ahí está. Ben. Teño que poñer as orellas, senón eu vou acabar metendo aí a mão. Aquí parece que ten máis potencia. Entón vamos a hacer un cambio. Vamos botar esta para aquí e esta de aquí para aquí. Aí e aí. Veña, seguimos deixando, Aí, que se vayan facendo. Máis cousiñas. O allo porro, tamén, marcadiño. Vai ir así enteiro. Este anaco, este e este. Faleivos moitas veces, verdad? Do allo porro asado. Unha amada de ervas. Neste caso vai un pouquiño de romeu, un pouquiño de perexil, un pouquiño de orégano, o que teñades, o que queirades. E as patacas, servas nutrices aquí. E as pataquiñas, as patacas, hora e media, igual. As deixamos estas casi poden ir así, enteiriñas, fijades. Vou partilas pola mitade, pero así, polo tamaño, vanse facer. En hora e media fanse, Antes imos a marcales un pouquiño aí, tamén. Non toquei o lume, sigue no 9, Vale. Vide por aquí. Ben, temos, non? Xa temos marcadiño. Sí. Este está. Que conseguimos agora aquí? Temos un sabor moi rico. Metemos aquí a verduriña, O arrecendo que teño na cociña agora mesmo é impresionante, é moi bo. É para comer así, se non fora porque vai estar dura. A carne a esta hora mesmo está dura. Hai que meterlle esa cocción. Pero o arrecendo é brutal. Se lle pasamos ese arrecento á verdura, pois imaginade, non? É o obxectivo, é o que queremos. Imos marcando as xalotas, os allos e as cenorias. O que imos a facer é así. Cortalas así ao longo e deixámolas así, vedes? Enteiriñas, pero así. Asentámolas tamén na tixola. Tixola, eu estou usando a tarteira esta. Cando é moito máis cómoda. Buscar tamén o xeito, é que moitas veces metemos unha tixola e non teño a ferramenta adecuada. Moitas veces temos cantidad de cousas e non pensamos que nunha tarteira podemos frixir ou que nun cazo podemos frixir. De feito, é cando somos moitos e teño que facer, eu que sei, navallas ou, claro, tes as sarténs pequenas ou así. Fago na paella. Na paella, se tes un volume, tes aí, tes unha prancha feita. Cantidad de veces no brao, e que é raro que non a use, teño feito hasta parrochiñas fritas aí, cando somos 15, nunha sartenada, xa van parroxas para 15. Vale. Venga, seguimos marcando ahora. Ahora sí que podo baixar, Má como puxen todo isto. Ahora sí que podemos baixar un pouquillo o lume e antes de nada o que vou a facer é casteño neste. Poñerlle así as orelliñas. Vede la tona que vai collendo. E
Esto que nos gusta. ¡Fuja! Aí estas cenorias. Mi madriña, creo que fixen de menos, porque están moi ricas. E agora van as pataquiñas aquí dentro tamén. Aí. Teño 9, vou ixer un pouco. 8, 7, 6, 5, 4. Ten moita potencia. Vedes é moi interesante mirar o fume cando non queremos destruturar, non queremos queimar o aceite, Por lo tanto, por eso, hai que baixar un pouco cando vemos que o pide. Marcamos tamén aí enteiro e imos a retirar aquí as cousiñas. Xa temos moita historia. Fora. Que máis? Isto, fora. O viño, acercamos. Esta carne está soltando os seus xugos. Inda non salei nada, Nada. Imos lavar a pataca, deixademe cortar unha máis. E imos a lavala e vai para dentro tamén. Sinxelo, unha receita moi sinxera, non me digades. A ver, que isto casi para un neno. De feito, teño un gailucho que está aprendendo ahora a cociñar un pouco. Bueno, está aprendendo, a verdade é que xa cociña ben, o rapaz xa leva anos, non? Pero ahora sí que xa empeza a tomarse un pouquiño máis en serio as cousas, non? E xa pasamos de facer un biscoito para facer unha caldeirada, para facer cousas xa un pouquiño máis interesantes, como tratar as carnes, os peixes e demais. E outro día fuxi a él, vamos facer un asado, e xa verás que doado é. Que perda o medo, para os niños é importante que perdan o medo, que teñan toda a precaución do mundo e máis con respecto ao aceite e todas estas cousas, que aprendan o medo, que aprendan a quitar o medo desto de que te salta un pouquiño, hai que saber todas as prevencións e tal, pero aos nenos hai que invitarles a que pasen a cociña. Pola metade. Aí vai. Aí vai. E aí vai. Volvemos a subir. 5, 6, 7, 8, 9 e para dentro esta pataca. Ben e ben. Fora. Vale. Retiramos isto. Canto coitelo teño xe aquí. Damos unha reviravolta. A ver, está allí. Buah. Cómese así, esto cómese así xa. E agora embarcamos ca carne outra vez, Por que quitei a carne? Precisamente por eso. Para que non me solte aí para poder marcar todo isto. Agora é cando voltamos con ela, para dentro. Que ben ule. Adentro. Mira todos los xugos. Aquí que non se perda nada. Nada. Mesturamos. Uah, mirad o que hai aquí no fondo. Isto que queirado, vedes? O obxectivo desta receita é que vexades isto. Isto. Este obxectivo. Sen máis. Outras veces buscamos salsas, buscamos puntos, buscamos... Sen máis. Ervas para dentro. E... media cunquiña de aceite de oliva. Media cunquiña de viño de aceite. Non aceite de oliva. Media cunquiña de viño branco. Vale? E listo. Non queda nada máis. Enfornar e nada máis. Veciño, estou sin luz. Ai, ches, tes luz. Bueno, ti tes luz. Eu teño luz, sí. Pois a mí marchou má luz, non sei. Ainda pago. Ainda pago. Ainda pago, tamén pago, jolín, se marchou má luz. Pois non sei, filla, ti non será unha disculpa barata para vir aquí, non? Ben ole, ben ole. Oiche, eso? Mira pa aí, tío. Esa carniña... Carne de Angus. De Angus de quen? De Angustias? De Angus. Angus que é? Angus Young, el guitarrista da CDC. Eu non coñezo. Eso é unha vaca. Angus, dime cada cousa máis rara. Si temos que cociñar a Angus 5 horas porque vai velliño, home, xa. Ábreme o forno, fai o forno. Veña, vamos aló. Mira, xa sei por onde vas, ven. É unha vaca. Angus é unha... Ademais vende... De Escocia, son esas vacas. Ah, entonces sabías, carallo. Ah, vale, porque me dixeron no mercado. Aí vai. Tapamos.
Vente para aquí. Mira, dixeron no mercado, desas vacas de Angus que veñen de Escocia, non? De Escocia, a que está rica. Bueno, fai falta traela de Escocia, logo, que a tenreira galega que temos aquí. Aquí, por suposto, cuidado, no momento que unha vaca entre por Galicia e paza, tal, aquí, a vaca xa é galega. Bueno, compro, xo, pero dis que está moi boa, Está moi boa, é tipo do cheiro e xa non notas algo aí, unha terreira diferente de máis. Esa grasiña así intramuscular, verdad? Efectivamente, claro. Ai, como sabes. Ai, por qué? A miñas delicatessen gustan, Non, xa vexo. Moi ben, e daquela agora que vas facer? Nada, ahora... Quede sin chollo, vou esperar. Mira, chiscamos un ollo aquí aos veciños. Chiscamos un olliño. Sí, cando dija 3. Bueno, conta ti 3, veña. 1, 2. 1, 2, 3. Non tivemos que ir a Escocia para traer a carne de Angus. Nunha tarteira pasamos a carne e reservámola. Marcamos as cenorias, o allo porro, os allos, as chalotas e as patacas. Incorporamos novamente a carne, salpementamos e engadimos media cunca de viño branco. Enfornamos hora e media a 180 graus. Mentres, nunha tixola marcamos a lume forte os tomates cereixa. Salpementamos, empratamos e listo para comer. Simpleza radical, chamaría eu este prato, porque máis doado de facer unha carniña asada, cale o tema, porque esta carne é moi xugosa. Hai que saber a tratar un pouquiño e non nos fai falta unha salsa para aderezar de todas a pataquiña está feita, os cherry que salteinos simplemente nunha tixola e tireinos aquí, vai estoupar, está boísimo. Cada unha das verduras fíxose nos seus propios xugos, 1 hora e media exacta, para conseguir este pratazo. De domingo, é festivo. Un biquiño, unha aperta. Bueno, o sorriso sempre na boca, vale? Por favor. E ata outro día. Chao.